Pois en terceiro de primaria, acórdome moi ben, porque meu irmão regálame o CD de Luar na Lubre de Cabo no Mundo. E desde aí empecé a escoitar, era un CD pirata, cabe dicir. Fixo moita ilusión, e ese foi o meu primer contacto ca música tradicional. Pois eu comecei na escola do Concello de Verín, con Manuel Garrido, Manolo, que foi o meu primer profesor, e foi co que aprendín a tocar instrumento. Básicamente todas as persoas compañeiros que tiven, que foron moitísimos, desde os 9 anos que levo tocando hasta os 34, foron moitos anos polos que conocín a xente pois de Verín, de Vitoria, de Madrid, nos diferentes agrupacións que estuven tocando, basicamente profesores e todas as compañeiros. Non teño un referente, para min unha persona referente na música tradicional é aquela persona que fai algo pola música tradicional, algo pois que dá unhas clases do que sea, que monta un festival, que monta unha pequena foliada. Para min esa persona é unha persona a que hai que agradecer algo. Para min gustame moito a Muñeira de Chantada, é complicado ter algo favorito, pero eu quedaríame ca Muñeira de Chantada. Pois foi nunha actuación en Serbia, ca banda de gaitas do Concello de Verín, naquela noite, minutos previos á actuación, ideamos unhas cantigas e puxámonos a tocar en rollo todo moi improvisado e quedou moi ben. Eu creo que aquí temos todos unha idea, unha opinión igual, e para min é Lorient, é unha cousa que me gustaría tocar en Lorient. É complicado ter algo favorito, pero eu diría Señora Rosalía. Para min é Candaira. Estou abraiado de como extende a música tradicional, concretamente no Val de Monterrey, porque non é só o Castrelo, Candaira está en moitos pueblos do Val do Monterrey, e eso, pola dedicación que ten e a pasión que hai nesa agrupación, sinceramente creo que están facendo unha labor moi importante no Val de Monterrey en canto a música tradicional. Para min Nova Era é un grupo de amigos que traballa todos os días en casa. Mentiras. No. Para min Nova Era é un grupo de amigos.